25. Debes impedir o rapto, venda ou tráfico de nenos para calquera fin ou en calquera forma. Artigo 36. Protexen o neno contra toda forma de explotación perjudicial para calquera aspecto do seu benestar. Seguinte clase. Xa está? Sí. Dereito a educación. E por favor, alto, Artigo 7. Dereito a educación. A destrucción da escola vulnera o dereito á educación. Artigo 18. O noso pai e a nosa nai teñen por igual a obriga de coidar de nós e de velar polo noso interese. Para isto contarán coa axuda do Estado, que deberá ter servizos aplicados para atendernos. Artigo 24. Ter unha casa digna, poder ir ao médico cando necesitamos, así como asistir ao colexio sen correr perigos, son tamén dereitos humanos. Artigo 6. Todos os nenos e nenas Artigo 6. Todos os nenos e nenas temos dereito á vida. Os gobernos deben facer todo o posible para asegurar a nosa supervivencia e desenvolvemento. Artigo 27. Ter un nivel de vida digno é responsabilidade primordial da nosa familia, que será axudado polo goberno en caso de necesitar. Agora vamos con un pequeno debate. Moi ben, hai unha voz enérgica. Entonces agora continuamos o debate. Como vedes, cando se falaba da destrucción, destruindo a escola, obviamente o dereito á educación queda totalmente incumplido. E, como vedes aí nesta última parte que deron, o dereito a ter unha casa, a ter luz, a ter auga, a ter un mínimo de alimentación, o dereito tamén a ter unhas institucións que cuiden e protexan os nenos orfos. Todo iso a importancia, e sobre todo o que é importante é que eses dereitos non somente os teñades os rapaces que vivides nos países do chamado primeiro mundo, sino que o teñan os alumnos dos países subdesenvolvidos. Alguén quere comentar algo máis? Home, de feito, se están na escola sería un avance moi grande. Necesitamos unha vontade real dos gobernos. Hai a UNICEF que se ocupa dos rapaces e hai o que se chama a Organización Internacional do Traballo. E entonces, claro, eso sería o día que os rapaces vayan á escola, ese día significaría, eso sería o último estado. Antes todos os gobernos teñen que poñerse realmente a cumplir. De feito, os organismos internacionais estamos presionando o goberno indio, que agora empezan a aparecer películas de India supercochazos e moito ricos, pero a realidade é que na India hai nenos que siguen a pasar 14 horas en condicións de semi-escravitude tecendo alfombras. Fai falla unha vontade dos gobernos e dos cidadáns, porque, ao fin de contas, quen elixe os gobernos? Os cidadáns. E os cidadáns, claro, temos que presionar aos gobernos. Os gobernos teñen que saber que nós queremos que se cumplan os dereitos humanos. E vos diredes, ben, profe, e que podemos facer nós? Pois colaborar con organizacións, UNICEF, Amnistía Internacional, Save the Children, asociarse. Porque unha persoa soa que le diga a un goberno non fai nada. Pero, se de todos os países do mundo chegan correos electrónicos ou cartas a un goberno, entonces empezan a tomar en consideración a situación. Vos sodes nenos, pero seguro que vos acordaredes que na tele saíra moito caso de Amina Lawal e súa filla, dúas mulleres que estaban condenadas a morrer apedreadas. Bueno, pois desde todo o mundo se levantaron correos electrónicos ao goberno, os gobernos, e aí están vivas de autoridade. O goberno nigeriano indultou, non? E é importante a conciencia. Estes días estiveses a traballar nas vosas clases sobre os artigos da Convención, porque tendes que coñecela para protexela mañá.
protexer nos estudios, protexela nos vosos traballos e protexela votando a partidos que respecten os artigos desta convención. Primeiro a palabra neno do fondo, logo esta rapaza de diante. Perdonade que non vos teño nome, que me gusta. Pero al final todos dicen mucho, pero no hacen nada. Es que desde aquí non te oín a pregunta. David, Levántate ou achégate un poquinho, ou se non espera. Come poder dos dentro, porque se non efectivamente, moi atinada a pregunta. Por suposto, Amnistía Internacional non está a favor nin en contra de ningún goberno. E cada vez que hai eleccións, lle pide a todos os partidos, lle manda unha recomendación para que respeten os dereitos humanos no caso de ser elegidos. Pero claro, unha cousa é o que din na campaña electoral que prometen montes e moreas, e outra cousa despois é o resultado final. De aí, vos tendes que estar, todos temos que estar presionando para que cumplan. Sobre o dereito a non ser explotados, como facemos para que os que explotan os nenos paren de facelo? Como os convencemos? Pois mira, hai que convencelos con paciencia e convencelos, por exemplo, denunciando. Convencelos, por exemplo, e estaba a pedir unha palabra diante, denunciando cada vez que sabemos dun suceso así. En concreto, en Amnistía envía a investigadores. E unha vez eso, te mandamos cartas aos gobernos dicindo: señor presidente de tal país, nos hemos enterado de que na cidade tal hai unha fábrica que explota a nenos menores. Damos a conocer eso nos medios de comunicación e enviamos un montón de cartas e correos electrónicos. Esa é unha forma de denunciar, de facer saber, de cartas aos gobernos, divulgalo nos medios de comunicación, actuando. Esa é a única forma que temos, que é moi poderosa, porque antes eran as cartas e hoxe en día os correos electrónicos son unhas ferramentas, unhas chaves que poden abrir a porta do cárcere e a porta das fábricas onde están explotadas moitos nenos. Había por diante unha palabra, e antes que nada quero disculparme porque creo que lle chamei nena a un neno. Por favor, disculpade dun extremo a outro. Había unha palabra pedida diante, eras tú, verdad? Sigues ca pregunta de rematar co traballo infantil. Pois é un poquinho máis do mesmo, non? Denunciar, denunciar e denunciar. Denunciar cada vez que nos enteramos de que haxa traballo infantil para presionar os gobernos para que cambien as leis e que apliquen o articulado das leis laborais que impiden o traballo hasta os 16 anos. Denuncia, denuncia e denuncia. Un traballo constante. Gota a gota fai un charco. Seguinte. No conseguiremos nada, porque os saldrán o volverán al trabajo. Bueno, é que efectivamente os saldrán ou volverán ao traballo, pero en concreto hai varias entidades que se ocupan precisamente. Que pasa con eses rapaces cando van das fábricas? Hai diversas ONGs, agora non me acordo o nome, que lle procuran uns talleres e unhas escolas e os forman. E hai incluso organizacións que se dedican a pagar dinero a grupos africanos que teñen a nenos retenidos como nenos soldados en varios países africanos, e as ONGs lle dan dinero a eses grupos paramilitares para que solten a eses rapaces, e unha vez que están libres lle buscan alosamentos e escolas e tamén lle aplican terapias psicolóxicas.
Vale esa vía represiva para evitar que os que explotan as nenos paren de facelo? Home, non a forza, pero sí o que hai é que sexan xulgados, non? En concreto, a moitas ONGs, e entre elas a Amnistía Internacional, nos preocupa, non? Que os crimes non queden impunes, non? De feito, que somos unha asociación das que máis promovemos que existira o Tribunal Penal Internacional para xulgar precisamente os que cometen eses delitos. E ademais tamén, hoxe en día, estamos presionando para que os dereitos económicos tamén poidan ser reclamados ante a lei como os dereitos políticos. É dicir, se a ti non te deixan expresar a tua opinión libremente, podes ir a un xulgado. E o que queremos é que se a ti te derriban tu xeito ilegal a túa casa, tamén podas ir ao xulgado. Pero, a ver, se as ONGs dan dinero aos grupos paramilitares non cambiará nada. Esos nenos estarán libres, pero les habremos dado dinero para que compren as armas. Tamén moi atinada a pregunta, efectivamente, de que a súa vez con eses cartos que dan, pero tamén paralelamente se presiona os gobernos para que teñan conversas de paz. Claro, iso é un pouco a pescadilla que morde a cola. Que pasa? Hai 10 persoas en perigo de morrer afogadas. Nada máis que podemos salvar a dúas. Deixamos que se foguen esas dúas persoas? Obviamente non. Pero sí que hai que estar un pouco co pau e ca cenoria, non? Dáselle cartos, pero tamén se lle presiona aos gobernos para que trate de impedir que existan eses grupos armados dentro dos seus países. Como podemos parar a discriminación? O de parar a discriminación é máis complicado, porque concienciándonos e educándonos na igualdade. E sobre todo, en concreto, as mulleres nos temos que respetar nos mesmas, porque paradóxicamente, e aí culpable, non? A educación está moito en máis das mulleres, non? E hai un machismo tremendo, e está aumentando cada vez máis, non? Entonces, educándonos, sabendo que todos nacemos iguais, que todos temos os nosos dereitos, preparándonos, formándonos e, sobre todo, negándonos a asumir os roles, os papéis que nos atribúe a sociedade. E non facer caso dos programas basuras da tele, que nos queren dar unhas imaxes das mulleres dunhas tontas e sin cabeza, carai. Lo que hay que hacer para protestar es salir a la calle a presionar a los gobiernos. Efectivamente, pues mira, outra das medidas que tamén falas é de sair á rúa. Nos en concreto, imos sair á rúa en Amnistía en Coruña o día 10 para solidarizarnos as persoas da Primavera Árabe, con Siria, con Egipto e con Túnez. Pois esa tamén é outra boa forma. Que xa tamén este luz no colexio o Día da Paz xuntarémonos todo o colexio para reclamar esa paz. Esa tamén é outra forma, reunirse un grupo de nenos e concentrarnos tamén, por suposto, a participar en concentración, en manifestación a favor deses temas, ou organizarnos no cole unha concentración, reunirnos nun aula, eso por suposto, e quedaros unha tarde na aula para dicir aos medios de comunicación que estamos esta tarde nun aula porque queremos que os nenos sirios non sean masacrados. Eso, claro,